presidente do ente público Portos de Galicia. Como vostede ben conoce, o porto comercial de Mirasol, situado na localidade lucense de Ribadeo, ten a súa principal competencia en termos de posible coincidencia na actividade e similitude da estrategia e no movimento de mercadorías nas instalacións do porto comercial do Musel na cidade asturiana de Xixón. De feito, gran parte da carga das instalacións ribadenses está relacionado co tráfico de pasta de papel xerada na factoría naviega que posee en Navia e que posee a empresa ENCE. Este tráfico é un referente histórico no porto ribadense, onde a logística desta mercadoría alcanzou importantes toneladas de exportación nos últimos anos. Son aproximadamente 500.000 de toneladas de mercadorías anuais sobre as que ten postos os seus ollos o goberno socialista de Asturias e nos últimos anos, e con maior intensidade, nas pasadas datas, o Principado ven de impulsar a obra de construción dun ramal ferroviario que ten previsto conectar a factoría de Navia co porto do Musel na cidade de Xixón. É dicir que a intención, aparentemente, do Executivo asturiano, polo menos de entrada, é a de convencer a factoría papeleira para que empregue estas novas instalacións portuarias como base de operacións. E co obxectivo de reter o tráfico en ENCE en Ribadeo e logo de diversas iniciativas de impulso promovidas polo Grupo Parlamentario Popular no Parlamento de Galicia e en distintos concellos e no Concello de Ribadeo tamén, a Xunta ven desenvolvendo a través do ente público autonómico Portos de Galicia un ambicioso plan que incluye desde o abaratamento das tarifas portuarias a importantes investimentos que xa están executados en este momento, como é a millora das instalacións, o draxe de canal de navegación do porto, as obras de ampliación da línea de atraque e un largo etcétera que vostede conoce igual que a min ou quizás mellor que a min. Por eso, señor presidente, estamos a falar de unha das obras de maior cuantía e envergadura feitas na comarca da Mariña na pasada legislatura. E a maiores de todo isto, é certo que Portos de Galicia desenvolveu unha estrutura de servicios portuarios para poder atender a operatividade tanto dos buques como das mercadorías específicas de pasta de papel na procura de optimización e na procura, sobre todo, de mellora da calidade do servicio. Condicións que converten as instalacións do Porto Mirasol de Ribadeo nas máis competitivas dentro do fronte portuario cantábrico-galaico. É certo que no ano 2010 Portos de Galicia e a empresa ENCE asinaban un convenio onde a factoría naviega asumía o compromiso de empregar durante un período mínimo de 10 anos estas instalacións. Empregalas para a saída de máis de 1,5 millón de toneladas de pasta de celuloso ou de calquera outra mercadoría, plazo que remata polos números que baralla e as fechas que baralla o Grupo Parlamentario Popular en xaneiro do ano 2020, e como consecuencia de todo isto, Ribadeo sigue a constituir un referente portuario principal para a papeleira, logo de que o goberno galego fora capaz de atender as necesidades logísticas da principal empresa usuaria, en este caso deste porto. Digo a principal empresa usuaria porque estamos falando, creo que o volumen do Porto de Ribadeo a nivel comercial, creo que esta empresa o que move ali en torno ao 70%, o que se move o 80%, me dice o presidente, pois en torno ao 80% do que se move ali, quer decir que dá un 20% para todo o resto. Por iso que, con todo, ante as dúbidas xurdidas polos movementos que houve nos últimos tempos, o Grupo Parlamentario Popular, imagínome igual que a todos os galegos e que todas as galegas, pero moi especialmente tamén as persoas que traballan en dito porto, os postos de traballo que ali se genera, e moi especialmente a comarca de a Mariña Lucense, cómprenos coñecer cal é a posición realmente da Xunta de Galicia, cal é a posición do Goberno de Galicia en relación con o feito que parece claro, que o Peirao de Mirasol dispón, e iso creo que a estas alturas nadie o duda, das garantías precisas para seguir mantendo a súa actividade,
tanto hoxe, e depois das reformas feitas ali, das inversións feitas ali por parte da Administración, creemos que tamén dispón desas condicións para o futuro. Por esa xestión que lle faigo, señor Presidente, que xestións está a desenvolver o Goberno galego ao obxecto de garantir o mantenimento e continuidade da actividade de ENCE no porto comercial de Mirasol en Ribadeo. Esperando a súa resposta, nada máis e moitas gracias, señor Presidente. Moitas gracias, señor Balseiro. Para responderlle, ten outros 8 minutos o presidente de Portos de Galicia. Ten usted a palabra. Gracias, señor presidente da Comisión. Enhorabuena por esa elección. Señorías, señor Balseiro Grol, boas tardes a todas e a todos. Comparecemos nesta Cámara para responder á pregunta plantexada polo Grupo Parlamentario Popular respecto ás actuacións que o ente público Portos de Galicia, adscrito á Consellería do Medio Rural e do Mar, ven desenvolvendo para manter ou incrementar os tráficos no porto de Mirasol, no concello de Ribadeo. Como ben avanzou o diputado señor Balseiro, Portos de Galicia desenvolve un conxunto de actuacións estratégicas neste peirao que demostran a importancia que para o ente público e no propio conxunto do sistema portuario galego supón manter a actual actividade do porto lucense. O porto de Mirasol é o punto de embarque de pasta de papel que se fabrica, como ben se decía, na factoría de Ence preto dali en Navia, en Asturias, e estes tráficos redundan nun reseñable beneficio económico para o peirao que os embarca, polo que Portos de Galicia, como responsable do mesmo, da xestión do mesmo, ten desenvolvido durante a pasada legislatura, ao igual que na actualidade, as accións necesarias para optimizar a súa competitividade de cara a manter en consecuencia a actividade de referencia. En decembro do ano 2010 se asinou un convenio con a empresa Ence, con vixencia desde o 1 de xaneiro do ano 11 ata o 31 de decembro de 2019, hasta o ano 2020, para, en virtude do cual, ambas partes se comprometían ao desenvolvemento e mantemento dos tráficos de celulosas e outras mercancías no peirao de Mirasol e, polo tanto, e en consecuencia, se sentaron as bases para a estabilidade deste importante tráfico. O convenio estipulaba o compromiso de movimento de 1,5 millóns de toneladas durante o período de vixencia do mesmo e ata o momento podo dicirlles que xa se desenvolveron, xa se moveron por esa instalación portuaria ao redor un poquinho máis dun millón de toneladas. Estamos falando con datos o peche do exercicio 2012, polo que prácticamente un tercio do total, un tercio máis do total terá que ser embarcado por Ence, como establece este convenio. E, ademais desto que estamos comentando, decir que, desde o punto de vista do ente público Portos de Galicia, este tipo de mercancía, este tipo de mercadoría, sufre, por emplear esta expresión, unha menor manipulación en este peirao que permite que se manteña inalterable a calidade do produto. Outro aspecto tamén que é importante para a propia empresa papeleira. Así mesmo, tamén o servicio e as empresas de estiba están comprometidas co mantemento da actividade de Ence e executan permanentemente melloras a tal fin. E Portos de Galicia, nos últimos anos e ao raíz da asinatura do convenio que estamos mencionando, executou melloras infraestructurais consensuadas en este caso coa empresa Ence para afianzar estos tráficos, singularmente o que estamos falando de pasta de papel. Así, se executou unha obra estimada en 2,2 millóns de euros para, por unha banda, darlle maior capacidade operativa ao porto e que consisteu na construción dun peirao adosado interior e permitindo tamén a creación dun novo atraque para mercantes, pasando dunha capacidade aproximada de 3 a 4, para que puderan operar, traballar ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo tamén, en ese proxecto que falaba de 2.200.000 euros, se realizou unha dragaxe da canle de acceso ao porto de Mirasol que supuxo a retirada de 100.000 metros cúbicos de area para mellorar o calado nesta zona.
E, en consecuencia, en base a esas actuacións que vimos de relatar e as accións desenvolvidas, creo que queda demostrado o compromiso da Xunta de Galicia, da Consellería do Medio Rural e do Mar e do propio ente público co maior desenvolvemento posible do peirao de Mirasol, e que creo que temos argumentos suficientes para confiar que siga sendo plenamente competitivo ese peirao ribadense para manter os tráficos de pasta de papel. Nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Dugán. Lo directo. Ahora, por 3 minutos, o señor Balseiro nos pode exponer a su punto de vista. Gracias, señor presidente da Comisión. Gracias, señor presidente do ente Portos de Galicia, pola explicación que vostede nos acaba de dar ao Grupo Parlamentario Popular, os datos facilitados e as súas palabras, pois a verdade é que ofrecen, creo que en este momento, seguridade e ofrecen confianza, espero que ao Grupo Parlamentario Popular e tamén aos veciños de Ribadeo e tamén a toda a comarca, tanto de Ribadeo como do occidente de Asturias, que unha boa parte deses veciños, digo veciños porque os que procedemos da Mariña de Lugo, pois estamos ali, somos todos veciños, traballan en ese porto. Creo que a Xunta de Galicia cree nas posibilidades, e vostede o acaba de dicir agora mesmo, que cree nas posibilidades do porto comercial de Mirasol en Ribadeo, cree no seu futuro, lógicamente, pois das inversións que vostede anunciou que se fixeron, se non fora así, non se farían, e concordamos seguramente que vostede con nós, igual que nós podemos concordar con vostede, que as instalacións de Mirasol en este momento son competitivas dentro da fronte portuaria cantábrica, dado que se fixeron as inversións nestes últimos 2-3 anos, as inversións que ese porto necesitaba. Desde o Grupo Parlamentario Popular estábamos preocupados, igual que supoño que están outros grupos, que me consta que tamén hai outros grupos nesta Cámara que meteron iniciativas en este sentido, pero desde o Grupo Parlamentario Popular o único que buscamos é a posibilidade de facer un brindaxe cara ao futuro do porto Mirasol de Ribadeo. Un brindaxe na súa actividade, lógicamente, porque dependen moitas persoas dese porto, un brindaxe que garanta a xeración económica que aí se está movendo e, sobre todo, nos tempos que corren, que garanta os postos de traballo que en el se está mantendo en este momento. É certo que o Partido Popular, e vostede o sabe, porque xa non é tampouco a primeira vez que comparece en esta Cámara por estas instalacións portuarias, foi a primeira forza política comprometida ca ofensiva en defensa do porto comercial de Ribadeo, e nós continuamos desde hoxe, motivo de que continuamos que vostedes teñan aquí, continuamos desde o Grupo Parlamentario Popular nesta liña. Hombre, habría que lembrar que un tráfico portuario que, como vostedes sabe, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego no seu momento xa renunciaban a él, tanto no Parlamento de Galicia como no Concello de Ribadeo. Foi o Partido Popular quen impulsou esa iniciativa, foi o presidente de Portos en aquel momento quen foi a Ribadeo, quen negociou e levou a solución e negociou coa empresa ENCE, e foi quen asumeu en aquel momento a Consellería do Mar, que a Consellería ao frente, o presidente de Portos de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia, pois asumiron unha inversión para reter ese tráfico. Por eso, nós o único que termino, señor presidente, o único que dicimos, sigan ustedes en esa línea, sigan negociando, e tamén creo que o Porto está en este momento aberto tamén a outras posibilidades. Falaba vostede dun 80%, pero a mellor tampouco non sería malo que non tuéramos, como dice na Mariña de Lugo, os ovos todos na mesma cesta. Se é posible que houbera un acordo con outras empresas ou con outro tipo de mercadorías que puderan vir a ese porto. Nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Balseiro. Hai que estar máis teño que estar máis todo a tono con os tempos, por flexibilidade. Por último, ten para pechar a palabra o presidente de Portos de Galicia por o tempo de 3 minutos. Ben, grazas, señor presidente, señor Balseiro, señorías. Efectivamente, empezando por o último que mencionaba vostede, estamos falando de ao redor dun 80%
80% dos tráficos pasta de papel. Hai unha cantidade tamén porcentualmente moito menor de outro tipo de tráficos, madeira fundamentalmente, pero logo destas melloras a nivel de infraestructuras, esa instalación portuaria que é estratégica para Portos de Galicia, que é estratégica no conxunto do sistema portuario galego, sería factible tamén. Estamos de acordo e, por suposto, non vai a quedar polo ente público que se recibiran novos tráficos a través desa infraestructura portuaria, dentro dun compromiso xeral do ente público tamén coa activación económica da propia Mariña lucense. E en este sentido, recalcando ese papel estratégico do porto de Ribadeo, como reiteramos tamén en diversas visitas á zona, quero decir que sempre lle reiteramos aos axentes portuarios, aos operadores, ás empresas, a nosa total implicación para seguir optimizando esa inversión, esa infraestructura e, desde logo, por unha banda, pola conservación dos tráficos portuarios de referencia de pasta de papel, pero tamén na captación de novos tráficos. En definitiva, fixemos obras, negociamos regímenes tarifarios desde o punto de vista do convenio que falamos, e estamos dispostos, e así o manifestamos xa en diversas ocasións, a seguir traballando en esta línea. E desde ese punto de vista mantemos unha fluida vía de comunicación, unhas canles de comunicación permanentes con as empresas, con os consignatarios, que son, ao fin e ao cabo, clientes do sistema portuario galego, e en as que queremos seguir desenvolvendo este tipo de actividades. Tamén, no propio convenio, se establece no seu articulado unha comisión de seguimento que a que, de xeito periódico, pode evaluar o desenvolvemento do mesmo e seguir aportando plantexamentos e novos puntos de vista no que debe ser a necesaria continuidade dese convenio máis aló do horizonte do ano 2019. Por todo elo, desde o ente público, e agradecendo a súa intervención, queremos eliminar calquera atisbo de dúbida sobre a importancia que outorgamos a que a actividade de ENCE en Mirasol se siga desenvolvendo, e nelo poremos todo o noso empeño e esforzo realizando as accións e actuacións que sexan necesarias para cumplir así coa nosa obriga. E ratificando este compromiso de cumprimento da mesma que temos como Administración portuaria, queremos tamén rendibilizar ao máximo todas as instalacións portuarias dependentes da Xunta de Galicia como un motor de xeración de riqueza e emprego que contribúa de xeito decisivo na reactivación económica da nosa comunidade autónoma. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Durán. Pasamos ao segundo punto da orde do día. Pregunta oral do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, o número de rexistro